En Galicia existen infinitas formas de amencer. Abrente. Alborada. Clareza. Luzada. Rompente. A lírica que abraza os versos de Rosalía posúe as cores reveladoras da primeira luz. Imaxino a Rosalía no século XIX e vexo unha muller que se aferra ás palabras sen complexos e fai con elas o que o corazón lle pide ao oído en cada instante. Fitas de encaixe, diamantes, armas de construcción masiva ou versos predestinados a furar as conciencias e facer cambalear os piares do inmobilismo. Esa é ela, unha xigante que non precisa respiración asistida, nin prantos nin ritos florais. Os pulmóns da súa obra aférranse ao futuro e ínflanse coa forma dun país que respira cultura por cada fenda. En Galicia existen infinitas formas de querer e nós querémoste, paxaro, lume. Emoción! Querémoste eléctrica e lúa, insumisa e valente, a voz que hoxe portaría unha pancarta na cabeza dunha manifestación contra a violencia machista ao berro de: Basta xa, querémonos vivas. A que quedaría afónica de solicitar día tras día unha maior presenza do galego na escola, na rúa, na vida, na Galicia nosa que se estremece por momentos. Imaxino a Rosalía e vexo afirmando: Son muller e son galega. Reivindícome como escritora na miña propia lingua e non consinto que ninguén acore a miña voz. Estou tan viva que os meus versos rabuñan as paredes do panteón de galegas ilustres ata facelas sangrar. Négome a ser unha estranxeira exiliada na miña patria. Quero abarcar toda a luz e contaxiarte. Basta xa, querémonos vivas. En Galicia existen infinitas formas de chover, como chove en muiño, Como en Muiño chove, e con pola banda do Laíño. Pola banda de la E con esa maxia pronuncio: Babuxa. Chuvisco. Chuvieira. Barruzo. Dioico. A lírica que agrupa os versos de Rosalía é un bico anfibio que baixo da auga nada a pracer, presumindo das súas branquias. Fóra dela, quita o traxe de escamas, mete as mans na terra e arrinca un libro e unha flor. Esa coa que hoxe queremos agasallar ao mundo. Rosalía que...